Muiño do Peneco. O Muiño do Peneco construíuse aproximadamente entre o ano 1900 e 1905. Construíuno meu avó Ramón Vázquez Sánchez, estando solteiro. Meu avó foi emigrante na Argentina e veuse para o seu país por morriña dos seus pais e montou o muiño como medio de vida. Despois de facer o muiño casouse con Dolores López, miña avoa, e tivo catro fillos. Miña avoa morreu cando meu pai tiña 2 anos. Pasaron moitos traballos para criarse. Meu pai casouse e quedouse no muiño, e alí nacín eu e miña irmán. Vivimos do muiño e do campo, traballábamos no campo, plantábamos patatas, trigo, maínzo e hortalizas, todo para comer. Tiñamos que sachar e coidar as vacas, pois tiñamos catro. Íbamos á escola e pola mañá levábamos o leite á leitería e despois da escola axudábamos a facer o traballo do campo e do muiño. Eu acórdome cando no brao había pouca auga e había que apozar. Apozar era parar o muiño e deixar encher o pozo de auga e volver a botalo a moer. Para poder moer, meu pai quedaba de noite para moer o grao, nós apozábamos de día e mentras peneirábamos a fariña de trigo con unha peneira, facíase todo á man. Despois da sega e da malla quedaba o trigo pa facer o pan todo o ano. Eu caseime con 27 anos e marchei. Despois, cando se xubilou o meu marido, volvín para o Peneco. Cando eu me casei xa non se moía nada no muiño, a xente xa non botaba cereales no campo, xa compraba o pan feito. A min o que menos me gustaba facer era coidar as vacas, aburríame moito con elas. Tampouco me gustaba moito peneirar a fariña, tamén me aburría. Non dabas acabado e poñíaste toda blanca do polvo que soltaba. Naqueles anos pasábase moi ben e ibas ás romerías e ás feiras. Os días das feiras había baile xa polas tardes e pola noite. Paseábase pola carretera do pobo e íbamos ao baile xa pola tarde. O muiño significa moito para min, pois nacín nel nunha habitación encima do muiño e crieime nel. Téñolle moito cariño. A min gústame o campo e o pueblo. Salir pa fora e ver os árboles, o verde. Para min o muiño significa moito, pois é a casa dos meus antepasados, non quería que se perdera. Sinto algo especial que non sei explicar.